E mentres o Pontevedra segue con moitos problemas, cae na cancha da Universidade das Palmas por 4-2 nun partido no que os goles evidencian, pois, en moitas ocasións, moita relaxación defensiva. O primeiro tanto do encontro marcou no Aridane na 43, con ese remate, o que non pode facer fronte ao partido do Pontevedra, e despois, a partir do minuto 80, chegaron o resto de goles, e vexan que en algún caso case que parecen goles de recreo. Ese era de Ángel Sánchez, o 2-0. Nun festival o partido nos 10 últimos minutos, moitas facilidades defensivas. Bo gol de Igor, xusto despois o saque de centro, despois dese tanto, marcou Igor. Pero claro, se a Universidade cada vez que chegaba tamén marcaba, pois non había opción para a reacción. 5 minutos despois, con que facilidades se van os xogadores, aí marca Marrero, o 3-1, e xusto despois, no saque de centro, pois prácticamente 2 minutos máis tarde, mira que xogada pola banda dereita, e vai marcar Borja, aí está, o tanto de Borja, 3-2, corrían os xogadores do Pontevedra soñando que ao mellor no tempo engadido podían empatar o partido, e mira, no 94, Marrero marca o definitivo 4-2 nun partido con 10 últimos minutos de auténtica polémica.